O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitou as instalacións de conservas Sotavento, emprazadas no lugar de Ceilán, no concello de Outes. Na súa visita coñeceu o traballo que desenvolve esta empresa familiar dedicada á elaboración de conservas artesanais e tradicionais, en base a un produto local de alta calidade. Unha empresa familiar que hai que poñer sempre ese aspecto en valor. É unha empresa que nace da xente do mar e que nace ademais do produto de cercanía, en este caso de Portosín, unha empresa de Outes. Bueno, ao fin e ao cabo, falamos da nosa terra, falamos dos nosos concellos, da nosa xente do mar e que levan adiante para o consumidor produtos de altísima calidad, produtos moi nutritivos, produtos ademais con preparacións que son fáciles para o consumidor. Eu creo que a marca de Galicia na alimentación é indiscutible dentro do noso país e fora do noso país, e en ese sentido nosotros temos que seguir poñendo en valor ese aspecto. Temos en Galicia o mellor pescado do mundo, temos en Galicia aos mellores mulleres e homes que tratan o pescado, xa na súa pesca, xa na súa extracción, tamén na súa elaboración, na súa conservación. Polo tanto, creo que en ese sentido temos que felicitarnos porque empresas como Sotavento e a súa xente que están a levar adiante este traballo conxuntamente con todos os seus proveedores sigan poñendo en valor a Galicia e nos sigan poñendo en valor a todos nós, que ao fin e ao cabo todos somos galegos e nos sentimos orgullosos de que marcas como Sotavento señan unha marca que siga poñendo a marca de calidad de Galicia polo mundo adiante. Conserva Sotavento é unha firma familiar creada en Porto do Son, aínda que actualmente radicada en Outes, na que traballan máis de 20 persoas, sumando produción e oficinas. A súa principal característica baséase na elaboración de conserva de xeito artesanal, de alta calidade, cunha especial aposta polo produto local e de proximidade, como pode ser o polvo, o mexillón ou a sardiña, que distribúen por todo o mercado nacional, e que agora pretenden estender tamén ao mercado norteamericano. Nós empezamos cun mercado sempre apostando por un poquinho que era o noso xoguete, non? Pois tamén empezou como un noso xoguete, apostando por locales, ahora estamos en toda España, xa tocamos algún país, a nosa idea sempre é sacar a marca Galicia, porque ao final é moi fácil sacar unha marca que se chama Galicia ao mundo, sacar a Estados Unidos, que é o noso principal objetivo ahora mesmo. O que quero primeiro agradecer ás institucións que representa o conselleiro, os alcaldes de Outes e do Son, o presidente e a xente do GALP, porque desde logo nós desde que todo o que fixemos sempre hemos tido só facilidades para que han apostado por nós. E un pouco o que queremos é iso, queremos conseguir que a sardiña desestacionalizala, conseguimos un formato que cada vez se acerque máis ás tendencias dos consumidores e poñer en valor un produto de cercanía medioambientalmente sostenible e altamente nutritivo. Queremos poñelo en valor porque temos a convicción total de que o vale, de que pensamos que é un produto de estrella.